Un idioma é un conxunto de signos que serven para comunicarse, pero nós creemos que un idioma é moito máis ca iso. Un idioma pode representar a forma de ser dos seus falantes e a cultura do sitio no que se fala. E nós estamos dispostos a demostrar que o galego representa como somos os galegos e como é Galicia. Os galegos somos moi retranqueiros. A retranca non é un humor normal, senón que é un humor que trata de meterse ca persona ca que se utiliza. Un humor especial de Galicia. Ai, rapaciña, que metiche os dedos nun enchufe con esos pelos que me traes? Os galegos somos moi supersticiosos. Hai ditos, como a da Bela Xainas, que afirman que as bruxas existen. E outras lendas, como a da Reina Loba, a Santa Compaña, que din que falan de fantasmas, de espíritus e moitas máis delas. Pero non fales tan alto, que te escoita a miña veciña e vaiche botar. Os galegos tamén somos moi festeiros e sobre todo gústanos as festas tradicionais, como pode ser a Saínza, a festa da Historia en Ribadavia, e todo o mundo sabe que as festas dos pobos de Galicia son as mellores de toda España e que somos os reis das orquestras e das verbenas. E sobre todo gústanos moito unha festa que se chama Entroido e que se celebra en moitas partes de Galicia, sobre todo da provincia de Ourense. E o noso léxico reflicte isto. Por exemplo, o nome das festividades do Entroido, como pode ser Oleiro, Corredoiro, Meco, e tamén o nome dos traxes típicos dos sitios onde se celebra o Entroido, como poden ser as pantallas, os peliqueiros, os cigarróns, pois son exemplos dos moitos que existen no noso léxico sobre este tema. Ai, Carmiña, e despois dun ano xa van colgar o meco este sábado. Vas ir pra Xinzo a ir de festa? Ai, de verdade, este rapazo pensa no Entroido, como se nota que é galego. Os galegos somos moi sabios e temos moitos refráns, como por exemplo o de quedar como un Pepe, que significa que comiche moito e quedache satisfeito ou o de amiguiño si, pero a vaquiña polo que vale, que representa a nosa desconfianza nos demais. Ou o de nunca choveu que non escampase, que os problemas se arreglan e que a vida vai a mellor. E eu marcho, que teño que marchar. Os galegos somos maldicintes. Temos moita variedade de léxico con adxectivos despectivos, como chocalleiro, moinante, pailán e moitos deles máis. Anda, levanta xa de aí, que es un lacazán sempre sentao. Estes son uns poucos dos moitos exemplos que poderíamos pór para demostrar que o léxico galego sí que reflicte a nosa identidade e como se vive en Galicia. E por iso mismo, nós tres pensamos que é moi importante defender o galego e sobre todo falalo para que poida sobrevivir, porque co galego quédase a nosa cultura e a nosa identidade. Que non querría vir acá a pasar uns días co maravillosos que somos? Viva, Viva Galicia? Deus críaos e eles xúntanse.